Saúdos, benvidos a última vez que me sentei con Anxo Outomuro nesta mesa. Viña a presentar o que resultou ser todo un éxito, que é a obra de teatro Iribarne. Hoxe teño sentado aquí novamente, benvido Anxo. Moitas grazas. E hoxe falamos de outro proxecto de Xoguetes Rotos. Xoguetes Rotos nace da compañía Barrosanta, que é a túa compañía, non? Na que, bueno, ademais, hai máis componentes. Falamos un pouco de cale ese espazo no que se move Xoguetes Rotos. Pois sí, Xoguetes Rotos efectivamente é unha produción miña de Barrosanta, da miña compañía, pero neste caso en coproducción con Butaca Cero, que é a mesma produtora de Iribarne, casualmente, non casualmente, claro, porque se levamos traballando xuntos moito tempo e que neste caso me piden, bueno, me axudaron un pouquiño a apoiar o proxecto dende a produción para que fora unha cousiña un pouquiño máis grande. Aborda un tema que en teatro non temos moito visto, o sea, é o tema da transexualidade en Galicia nos anos 70, cando todavía era moi complicado, bueno, digo todavía como se agora fose fácil, non? Sí. Pero naquel momento todavía era moitísimo máis difícil. Sí, efectivamente, como diste, creo que e aquí en Galicia houve moitas compañías que foron pioneiras a nivel nacional e temos no sector da cultura e sobre todo o teatro moi avanzado en materia de igualdade, de xénero e hai moitos espectáculos que poñen temáticas feministas con elencos e con fichas de equipo artístico totalmente íntegras de mulleres e hai xa moitos espectáculos deses, pero é verdad que a temática do colectivo trans, si un pouco máis de outros sectores, do colectivo LGTBI, pero non do colectivo trans. Este tamén é un pouco ese primeiro espectáculo que vai haber aquí en Galicia, que poña un pouco no foco e, sobre todo, como diste, esas persoas durante as décadas principalmente dos 60 e dos 70, que é algo que, bueno, ainda que poida parecer do pasado e que xa non ten moita vinculación co presente, está en diálogo total coa época social que estamos vivindo. Que sucede sobre o escenario? Pois sobre o escenario vamos a ver a Mario, que é o noso protagonista, que son eu, que é un xoven que recibe unha chamada no principio da peza, e que esa chamada lle vai abrir a porta a todos os seus recordos máis importantes da súa infancia, da súa adolescencia, da súa mocidade, da súa xuventude. Vai a facer un repaso e unha viaxe por todos eses episodios que a él o marcaron, por unhas cousas ou por outras. E vai a estar sempre acompañado por as figuras masculinas, digamos, que estiveron máis cerca súa, o seu irmán, o seu primo, o seu pai, o seu tío, e vamos a ir entendendo un pouco como el, nesa aldea na que naceu, que situamos ademais na comarca do Ribeiro de Ourense, non acaba de encaixar un pouco co ambiente que ali hai. E entonces decide facer a maleta e marchar a Vigo, que era unha cidade de explosión industrial nos anos 70, ese porto de mar no que efectivamente pasan tantas cousas, e por onde entran todas esas novidades, e vai un pouco buscando un aire fresco e novo que ao final vai atopar realmente dentro de si mesmo. É un proceso de autocoñecemento. Efectivamente, é unha viaxe que ao final el está pegado á súa maleta porque é unha viaxe que fai, pero é unha viaxe sobre todo interior, de autocoñecemento e sobre todo de autodescubrimento, de descubrirse a si mesmo e a súa identidade, neste caso de xénero, pero tamén a súa identidade como persoa de quen quere ser el, como quere ser el e por que quere ser así. Hai algo de reivindicación aí tamén, non? Sí, efectivamente. O outro actor, Dani Lago, que interpreta ao resto de personaxes, eu interpreto a Mario e vou a ir facendo todo ese repaso polos flashbacks da súa vida, pero ele interpreta a todas as demais personaxes, incluída, cando chega a Vigo, a unha muller trans que coñece ali en Vigo, que se chama Dorín, e que, bueno, que é unha muller do mundo do cabaret e do espectáculo, que ven xa de vivir en París, de facer cabaret en París, e que acaba en Vigo, aloxada ali na Sala Río Mar de Samil, facendo un pouco, porque hai xa a constancia de que incluso en pleno franquismo había en Vigo xa espectáculos clandestinos de mulleres trans. E é un pouco poñer en valor esa reivindicación,
luces e sombras dese colectivo que, aínda que está sempre, parece que non, enmarcado nas plumas, no brilli-brilli, nesa alegría, nesa luz e nese color, todas as outras sombras da historia da súa vida, principalmente marcada pola represión da lei de vagos e maleantes que estaba naquel momento. Entonces, as detencións, as violacións, as vexacións, entonces todo isto é o que Mario vai a poder achegarse a ese mundo moi de cerca. Como chega a ti o texto e logo como asume Roberto Pascual, se non me confundo, a adaptación ao teatro? Sí, bueno, o texto chegou a min porque está editado, da autora Carolina Román. Este texto fíxose en orixinal en castelán, Juguetes rotos, en Madrid, que tivo moito éxito e que estivo xirando por España. Chega a min, leo e xa pronto me decato de que hai xa non só unha temática, sino como está construído e como está escrito o texto, unha teatralidade que a mí me interesou especialmente. E logo, efectivamente, damoslle ese texto orixinal a Roberto Pascual e deixámoslo nas súas mans para que faga unha traducción e unha adaptación moi fina, porque utiliza os galegos das diferentes zonas dialectais nas que aparecen as personaxes, o refinamento da linguaxe cando se vai vivir á cidade de Vigo, un pouco toda esta progresión que está aí, e ademais a adaptación de traer a historia orixinal que acontecía en Barcelona a Vigo e a Galicia, con todos os referentes que iso implica e a investigación que el tivo que facer para dar co nome de locais, de persoas reais que hai constancia xa que nos anos 70 existían aquí en Vigo, claro. Esa investigación é tamén unha reivindicación do traballo que hai detrás do escenario. Efectivamente, sobre todo que para nós, non tiña sentido facer, digamos, a versión orixinal que estaba vinculada a Barcelona e que para nós, pues perdía un pouco de sentido. Entonces, claro, nos queríamos darlle un sentido a por que ímos a facer este espectáculo en Galicia e en galego, non? Que sentido ten? E entonces houve un pouco ese traballo de decir, pues vamos a investigar se xa había estes referentes aquí en Galicia neses anos. E, efectivamente, habíaos. Entonces, eso foi o que nos abriu as portas de decir, claro, que parece que aquí todo chegou tarde e todo tal, pero non, aquí en Galicia xa se escondían eses espectáculos clandestinos a esas personas durante eses anos. Entonces, darlle un pouco de visibilidade a esa realidade que temos un pouco así esquecida aquí na historia de Galicia. Como desde a presentación de Iribarne non volvemos a falar aquí sentados na mesa, primeiro, parabéns polo éxito que supuxo en xeral e para ti en particular tamén, non? Porque ese traballazo que hai sobre o escenario levouche a conseguir un premio importante, ese premio de interpretación. Sí, a verdade é que foi un espectáculo que estivo moi avalado sempre desde o principio xa polo público e pola crítica. E iso é moi de agradecer, no meu caso en particular, por suposto, pero de todo o equipo, porque foi premiado prácticamente todo o equipo e que iso colocou ao espectáculo de Iribarne nun lugar moi dulce para todos, a verdade. Falábamos naquel momento de que o que nos sorprendía era que eran 3 horas de duración e nos botábamos un pouco as mans á cabeza, e hai que decir que parece que se queda corto. Cando chega ao final, ainda esperas que pase algo máis todavía, Sí, pero unha vez que morre, xa morre e xa non hai maneira de levantalo. Pero o que quería comentar é que antes da entrevista falamos que vides de fora, de cruzar o charco con ese mesmo espectáculo. Sí, chegamos a semana pasada de Uruguai, de representar Iribarne en Montevideo, nun festival internacional de teatro que nos convidaron, e que a acollida foi, para nós incluso, sorprendente, porque cando chegamos ali non sabíamos moi ben como se iba a recibir, porque incluso fora de Galicia hai veces que non todos os referentes se reciben igual. Se teña uns matices máis complexos. Efectivamente, pero en Uruguai é verdade que falases con quen falases, entrabas a unha cafetería, preguntábanche de onde eras, decías que era galego e todo o mundo tiña un abuelo galego, un tío galego, un primo galego. É verdade que ali a emigración galega foi moi importante e creo que eso tamén fai que eles teñan
unha consciencia da nosa historia que nós da súa non temos, a sentimos como moi aloxada, pero eles teñennos moi presentes e funcionou de maravilla, a verdade, o espectáculo. Vouche facer unha pregunta así un tanto xenérica, pero e como ves de saúde, porque son moitos os recoñecementos que lle chegan agora mesmo o teatro galego? Bueno, creo que xa non agora, senón creo que levamos xa a última década, atrevo-me a decir, xa bastantes anos, no momento máis álxido do teatro galego, non só dentro, sino tamén fora, que eso ao final é o que a nós nos dá esas oportunidades, que hai moitos creadores galegos que fan teatro en galego e en Galicia, que tiveron moita proxección a nivel nacional e internacional e que de repente agora ves a carteleira madrileña e o que fai 10 anos era impensable, todos os anos agora hai algunha compañía galega, algunha directora, algunha dramaturga, o que sexa, que está en carteleira dos teatros máis importantes de Madrid, todos os anos. E iso é sinal de que as cousas se están facendo ben e que aínda por encima esos espectáculos que van a Madrid, ali conquistan a crítica e ao público madrileño. Parece que somos nós os que lles estamos levando ali aire fresco e iso é unha alegría. Pois parabéns, porque formades parte dese éxito tamén. Moita sorte tamén con Xoguetes Rotos. Un placer, como sempre, sentarme aquí contigo. Moitas grazas. A todos vostedes igual, moitas grazas por estar aí un día máis.